É unha corrente feminista que busca transformación social mediante novas tecnoloxías para evitar os roles de xénero e loitar contra o esencialismo. Eles investigan a relación das mulleres coas novas tecnoloxías. A figura máis recoñecida é Sadie Plant, que dixo que o ciberfeminismo é unha asociación entre mulleres, máquinas e novas tecnoloxías. Eu investiguei o teito de cristal, que é a barreira invisible que impide ás mulleres nunha etapa da súa carreira profesional acceder a cargos importantes. Isto débese á situación da igualdade de xénero, que impide ás mulleres ascender no traballo. É o traballo que realiza, que non se ve que realiza unha muller. Por exemplo, a unha muller traballa nun supermercado. E, despois de traballar nun supermercado, tamén ten que atender aos seus fillos, aos seus sogros, ou a súa familia, en concreto. Dobre xornada é a condición a que se ven sometidas as mulleres que, ademais de ter un traballo pagado, horario laboral, acumulan todas as tarefas da casa que non son compartidas con ningún membro da familia.